Dorneda 1, Celtic 0, Racing de Ferrol 5, Negreira 0, Vilalonga 2, Racing Vilalbés 2, Betanzos 3, Vega 0, Deportivo B 3, Alondras 2 e Rápido de Bouzas 2, Somozas 1. Imos cos equipos que están aí metidos nesa zona alta da táboa, os que van loitar previsiblemente polo ascenso, non está todo decidido, pero nesta xornada non fallou ninguén. Non fallou ninguén, gañou o Deportivo B e tamén gañaron a Sociedade Deportiva Compostela e o Pontevedra. O Compostela impúxose por 5-0 a un Narón que xe equipo da preferente autonómica despois desta derrota, o primeiro equipo que descende de categoría, e a Sociedade Deportiva Compostela tivo que agardar ata a segunda metade para marcar os goles. En apenas 10-12 minutos marcou 3 goles, o primeiro obra de Joselu, un clásico desta temporada. Recupera o seu olfato goleador. Tivo aí un tempo que non vía porta, pero outra vez volve a topar o camiño do gol. Está a ser importantísimo para o Compostela no momento decisivo da temporada. O 2-0, pouco despois, centra Joselu e acaba marcando prácticamente a porta baleira Jordan. Daron atención cantos xogadores do Compostela había nesta xogada para rematar. Pois mira, centra Joselu e había ata 4 xogadores, había na área 6, entre os dous que fabricaron a xogada e os 4 que estaban pro remate. O 3-0, obra, como non, coas súas botas amarelas, Joselu. Por aí aparece para pescar calquera cousa, que se perda. E o Narón xa cos brazos caídos, que ia recibir 2 goles máis. O 4-0 é cousa de Manu Rodríguez, despois deste remate cruzado, non, aquí pediron penalti os xogadores da Sociedade Deportiva Compostela, continuou a xogada de ataque e agora sí, Manu Rodríguez remata coa cabeza. Esa é a xogada do 4-0 e o 5-0 definitivo, o autor será Diego Peláez. Sempre aparece algún xogador noutra liña, noutra banda para coller o balón. Compostela aparentemente moi ofensivo neste partido. Estaban a xogar contra un equipo que está descendido de categoría, moi cómoda a goleada, ainda que, repetimos, os 5 goles na segunda parte. E o que se aferra é o Pontevedra. Este partido era importantísimo, sí, porque As Pontes estaba a 2 puntos do Pontevedra, podía incluso superar os enlaces da clasificación. Sí, o Pontevedra de un golpe en riba da mesa. Sí. Marcou Santi Domínguez de penalti e marcou Estefan con ese toque, esa vaselina por riba de Kiko. En só 12 minutos no primeiro tempo o Compostela facía o Pontevedra facía un 0-2. Logo na segunda metade, de falta directa, o lanzamento de Jacobo, a pelota bota aí diante do porteiro do As Pontes e acaba entrando na portería. Un As Pontes que recurtaría distanzas contra o final, o gol marcado por Eloi, pero o resultado quedaría así, 1-3. E ollo, Óscar, porque a vindeira xornada, na vindeira semana, en directo na Liga das Cidades, veremos un pode que decisivo Compostela-Pontevedra. Partidazo da xornada terceira galega, vendeira semana na Liga das Cidades en Pasarón, Pontevedra, Compostela. Repasamos agora o que fixo o líder, un Racing de Ferrol que goleou o Negreira e con algunha que outra curiosa declaración do técnico do equipo visitante, Javier Oreiro. Primeiro imos ver a secuencia dos feitos, a victoria cómoda dun Racing de Ferrol que xa está agardando, xa está a contar as xornadas que lle quedan para proclamarse campeón. Sí, o que pasa é que o está a facer moi activamente, buscando goles, buscando poñer en forma a todos os xogadores. Un 5-0 que non deixou lugar ás dúbidas, un 1-0 marcado por Jorge Rodríguez no minuto 29 da primeira metade, e que o Racing de Ferrol deste ano vai camiño de batir todos os rexistros. Ten na súa man en bater o récord de puntuación que ten o Deportivo B hai unhas cuantas temporadas. Sí, Jorge Rodríguez facía 1-0, o 2-0 obra de Pablo Rey, minuto 15 da segunda metade,
ese remate cruzado, e que un Racing de Ferrol con moitos xogadores por riba dos 10 goles, Jorge Rodríguez, Manu Barreiro, Pablo Rey, Dani Rodríguez. É un equipo de segunda división B. Eu creo que este mesmo equipo en segunda división B competiría magníficamente ben. Non o faría nada mal. Aí temos a Iago Iglesias, que xa se colle o toque, esa fantástica perna esquerda que ten un xogador imparable, golazo da segunda metade. No 24, o que vai a marcar o seu gol é Manu Barreiro, o pase en profundidade e o gol do santiagués, de Manu Barreiro. Estarán guardando algún gol para a fase de ascenso. Agardemos. Seguro. Van a ter, se todo segue así, eliminatoria de campións. E o definitivo 5-0, un penalti que eu creo que non foi. O xogador do Negreira toca a pelota. O defensa do Negreira estaba de acordo contigo. Tamén pensaba que non era. Marca Manu Barreiro e escoita o que di Javier Oreiro sobre estes equipos, sobre o Racing, o Pontevedra, o Compostela, cos que ten que lidiar. O Gallá suba dunha vez por todas este equipo, o Pontevedra e algo máis, porque nesta categoría, para os que somos con un orzamento como o noso, é que é un suplicio. É dicir, para min a terceira división está desvirtuada en ese sentido. É dicir, hai equipos como o Racing, como o Pontevedra, o Celta B, que non pintan nada nesta categoría. A quen perjudican? Pois equipos como o noso, que peleamos por non descender. Encarecen a permanencia, vas a campos onde tes pouco, moi pouco que facer. Pois podes dicir máis alto, pero non máis claro. Perfectamente resumido. Eu estou de acordo con el, que suban todos. Vayan subindo. Os 4 galegos que cheguen á fase de ascenso, máis de 4 non poden subir. Que suban todos a segunda. Outro que é candidato a subir, o Celta B. Empatou a un diante do Ordes. E iso que Ordes quedou con 10 ao pouco de comenzar o partido. No minuto 20, cartón vermello directo a Antonio por esa falta sobre Santi Mina. Pero Ordes tamén se adiantou nesa primeira metade con este gran gol de Ángel. Boa resolución. Sí, aí non se puxo nervioso, caneou ao porteiro do Celta e marcou a Porta Baleira. O Celta B que empataría xa na segunda metade cun tanto de Santi Mina. Lembras, Óscar, que marcaba 3 a fin de semana pasada. Santi Mina, este rapaz aínda xuvenil do Celta, que debutou no primeiro equipo. E Santi Mina que comeza a chegar goles. O filial, o Celta B, seguro que é un xogador interesante, importante para acadar ese ascenso. É moi bonita a xogada de todo o equipo. Baixamos algúns postos na táboa clasificatoria para repasar o último partido do que temos imaxes nesta xornada. Si, era un partido importantísimo para o Vilalonga e para o Racing Vilalbés. Empate a 2 final, máis favorecido o Racing Vilalbés, que viu como o Vilalonga se adiantou ata en 2 oportunidades no partido. O Vilalonga prácticamente xogábase unha das últimas balas que lle quedan para evitar o cuarto posto de descenso. Parece que os outros 3 xa están seguros, Narón, Céltica, Bergantiños. Se hai que lembrar que son 4 equipos que descenden, pero hai que agardar. Claro. Sí. Hai que agardar, por iso hai equipos que parece que están moi arriba na táboa, pero non están tanto. Sí. O 1-0 marcado por Jorge Fernández de penalti, empataba o Racing Vilalbés con ese gol afortunado en propia porta, marcaba o argentino Leo. Na segunda metade outro gol de Jorge Fernández, que está a ter uns rexistros moi notables cun equipo da zona baixa como é o Vilalonga. E o definitivo empate a 2, esta é a repetición do gol de Jorge Fernández, e o definitivo empate a 2 que lle permite respirar o Racing Vilalbés, marcado por Justino. Así rematou o partido no campo de San Pedro, un partido da zona baixa. Clasificación da terceira, o Racing de Ferrol con eses 82 puntos ten, pois home, non asegurado matemáticamente, pero prácticamente esa primeira praza da clasificación. O Celta B ten encarrilada a segunda con 66, o Compostela é terceiro agora con 59 e o Deportivo B cuarto con 57, pero o Pontevedra non renuncia, nin moito menos, é quinto con 55. Xa ven a importancia que ten o partido que poderemos ver en directo a vindeira semana, ese Pontevedra Compostela. As Pontes queda algo descolgado, o mesmo que Ordes, que é sétimo con 49 puntos. Logo máis lonxe Cerceda, Barbadás, Rápido de Bouzas, Somozas, e logo xa desde o 12º posto ninguén pode estar tranquilo. Betanzos 39 puntos, Vilalbés, Alondras e Dornera teñen 38, Negreira 35 e xa neses postos de descenso Vilalonga con 33, Céltica con 25, Bergantiños con 24 e Narón con 16.